Boas noites, galegos, galegas e xente del mundo. Vou mandar aquí un vídeo, porque chegaba da casa, estaba vendo aquí o feiro no ordenador e xusto bloquearon un vídeo que fixen hoxe pola tarde, non me aparece xa por ningún lado. Dixen, hostia, que pasou aquí? Non me aparece en ningún lado, bloquearon. Non sei se foi por cagarme en Dios tantas veces, se porque hostia foi. Pero o vídeo era bo, porque tiña menos dunha hora, 100 e pico mensajes xa, uns puña má galga, pero iso dalle ambiente, pero jodeume porque non me aparece, bloquearonmo, ou foi por cagarse en Dios, ou alguén denunciou e bloquearonmo. Non o podo ver, que algo pasou, Pero ademais pasaron moitas cousas na tarde, porque hasta un tipo me chamou por teléfono, bueno, claro, porque tú no Messenger escríbeme, salte o meu teléfono, pois o tipo chamoume e díxome, primeiro díxome, tes viño, e despois empezoume a poñer a caldo, chaval, tú que dices que a xente, como me dixo o tipo, dices que a xente non ten coñóns, chamoume de todo por teléfono, chamoume payaso, chamoume de todo, eu queria falar co tipo, bum, o tipo non me deixaba falar, bum, e colgoume. Logo chameno 5 ou 6 veces, por se me estaba vendo, 5 ou 6 veces non me colle o puto teléfono tipo. E logo vou ver o Messenger e dixen, sei quen é, vou ver, e aparece ali o último tipo que mandou un mensaje, que me chamou tamén payaso ali, e dixen, sei quen é o tipo, se vedes o tipo, claro, dixen, como lle vai parecer mal ao tipo? Tipo gafas de sol, uns cascos, e digo, a ver, estes son os que van atrás no coche da basura, que van agarrados ali e non queren nin baixar a outra basura, seguro, pero a ver se localizo quen é o tipo, a ver se, vou buscar aí logo unha foto no mensaje, a ver se alguén sabe quen é, e o tipo ten unha entrevista comigo cara a cara, hostia, non me chamas por teléfono, me pones a caldo e despois me cagas o teléfono, hostia, son personas ou somos animales, me cago, non te cojones, home, que non pasa nada, home, que a vida dura e máis se vai por, chámame e fala comigo, háblame sempre, coño, e de te localizar, logo vou colgar a foto, a ver se alguén sabe quen é, e dar localizado para que veña a falar comigo e me explique a cara todo o que me insulta, que me explique, así nun debate mano a mano, joder, que é o máis bonito que pode ver na vida, un debate mano a mano. E bueno, logo aí no vídeo, que era bo, o vídeo era buenísimo, de basura, era buenísimo, dicía que había basura ali polo chan tirada, e claro, cando van os da basura, terían que recollela, joder, seguro que estaba o cubo cheo de basura, quedou fora, e andaba por aí ciscada, por os animales ou algo. Entón dixenlle, joder, da basura a xente ahora, xa de paso que van coller a basura, non poden coller a basura do chan, me cago, onde sin queda ali. Non, agora queremos dereitos, pero nadie se preocupa de nada. Entón, contestei a varios, e un deles, este bo tamén, un deles, que sempre me pon a caldo, aparece o tipo ao lado dun camión de bomberos da Xunta. Ese púxome, a basura que na ten que recoller non son os operarios, é que na tirou, dice o tipo, ese que na tirou. E non sei que me puxo máis, pero bueno, dicindo que eu mandei un vídeo contestando, dixen ao tipo, aí o tipo ten razón, aí o tipo ten toda a razón, que na ten que recoller, que na tirou. Entón, só che vou mandar un mensaje, cuidado, eu sei que me está vendo, cando haxa un incendio aquí na Cañiza, non quero que veñas tú a pagar o lume, porque según tú, que tú debes ser un forestal ou algo pola pinta, según tú, quen ten que apagar o lume é o que lle prende o lume, sabes? O que lle prende é o que ten que apagar. Tú estarás no camión de bomberos, estarás ali sentado, estarás un choricito, así, e o lume o monta a arder e tú, así, aproveito pa chorizos de melón, de la choricera de melón, véndose na página web galegos, galegas e xente del mundo. Se non nos queres comprar a min, véndenos ali na choricera máis baratos, están buenísimos picantes. Comemos o tema. Pois tú estás no camión tomando o mellor un choricito así, do monte a arder, tú dirías, o lume que o apaje que lle prendeu. Aí, xa dixete toda, claváchela. Aí, claváchela, Espera un momento, este chorizo está... Este é o picante, ten o dulce tamén. Impresionante. Bo. Exquisito. Pica un pouquinho porque é picante, pero bueno. Maravilla. Bueno, aí o tema. Tú é o que estás no camión, que ardo o monte, e que apaga o lume que lle prendeu. Non hai máis preguntas, señoría, non hai máis preguntas. Outro home, outro dixo el, a basura que recolla quen a tirou. Aí non falou dos operarios, quen a tirou é o que recolle. O responsable é o que a tira. Eu mandei outro exemplo no outro vídeo, entón, a mí te mandei o exemplo no vídeo, pois non tipo, ten razón, usted vai no coche, leva seguro todo o rego, xa non vou dicir a tercero, xa leva todo o rego e mándase contra outro coche. Mandei ese un vídeo, digo, e mándase contra outro coche. Por que, hostia, o seguro quere que lle arregle o coche, aunque leva todo o rego? Porque pagou o seguro, non? Pois, recolle basura,
traballador, recollida a basura. Seguro do coche, impacto, paga un seguro. Como paga un seguro, teñen que arreglar, non? Non sei se vamos collendo como o tema, non? Entendeu ou non entendeu? O da basura, páganlle por recoller a basura. Faga ben o seu traballo. Aunque tiraran os porcos, a xente é unha porca, terá que haber alguén responsable, non? Porque senón estamos apañados, non isto acabas, Díxemos o de chorizo de melón, da choriza de melón, están buenísimos. Impresionante. Bueno, deixo o tema que ainda vou ver porque me bloquearon o vídeo, non?